poesía Avelina Valladares. Acordos. Unha vez lidos os orixinais presentados, selecciona por maioría como gañador do 24º Premio de Poesía Avelina Valladares o presentado baixo o lema O tempo entre as mans. Unha vez aberta a plica, resultou ser da autoría de don Xosé Luna Sabatina. O xurado destacou que se trata dun poemario que foi premiado pola súa poesía, o emprego dun léxico rico, variado e moi ben escollido. Recupera palabras pouco habituais, seleccionadas pola súa sonoridade e connotacións. Fai referencias diferentes aos lugares da contorna estradense e dos territorios máis cercanos. Moitos dos seus poemas teñen un forte carga emotiva e sentimental adicados a figuras cercanas como a nai ou a pequenos momentos que marcan fitos importantes na vida da voz poética. Sen máis asuntos que tratar, remata a sesión e eu redacto esta acta como secretaria. Bos días a todos e a todas. De todos é ben coñecida a actividade literaria estradense que por estas datas se manifesta cada unha recollida da semente que os distintos premios literarios convocados no Concello da Estrada guindan no torreo de escrita ao longo do ano cultural. A entrega dos premios San Martiño, Avelina Valladares e García Barros converte a nosa vida no epicentro cultural de Galicia literaria. Esta é unha realidade que non cambiou con respecto a anos anteriores, pero que sí cambiou por mor das restriccións sanitarias e o respaldo popular que estes actos entrega tiñan. Uns actos que tuvemos que sustituir por unha ronda de prensa á espera de que o alivio das restriccións nos permita facer unhas presentacións das obras abertas ao público. Debo confesar que sempre é unha doble alegría ver como estradense gaña o premio Avelina Valladares. Dunha banda, por celebrar a calidade dos nosos creadores, e de outra banda, porque o faga un escritor, como suxente, biógrafo da cantora do Ulla e importante impulsor deste premio da poesía de José Nacemento. A ninguén se le escapa a constante labor de investigación de Luna ten feito a prol da vida cultural estradense e a extensa e rizosa trayectoria que contempla no eido da creación literaria. Creo que fora lá por 2003 cando aquelas memorias do Cairo acadaran este galardón literario. Luna, deste xeito, pasa a engrosar, por tanto, con este tempo entre as mans desa ilustre nómina de gañadores do premio, algo que nos alegramos todos. Tempo haberá para poder coñecernos e presentarnos diante da vizinhanza este poemario ancorado na memoria. Mentras tanto, eu emprazo a todos os estradenses a que o convirtan no mellor agasallo destas festas do Nadal. Galicia está a vivir na man